Este sábado ten moito mérito será a frase máis repetida no auditorio de Vila García. As instalacións acollen a 7ª edición do Festival Solidario do Centro Princesa Leticia, que este ano estrea formato. Trátase dun talent show, vale? Algo parecido que podedes ver en Ti si que vales ou Factor X, pero en vez de ser Ti si que vales, o que vamos a berrar ten moito mérito. Un pouco por facer visible a realidade de outros colectivos, facendo fincapé no que comentaba Carmela e David, no tema da inclusión. A inclusión a través de actividades culturais e do ocio é fundamental, porque, bueno, son as actividades que fan sociedade. Como novidade este ano os rapaces serán os verdadeiros protagonistas de todos os números que se interpretarán no escenario. Ademais, contarán coa colaboración dos alumnos de baile da Asociación Cultural Nidia. Aumentar a presenza dos chicos, eso check, porque antes eran solo 5 minutos e agora van a estar toda a hora e 20 que dura o festival. E, ao mesmo tempo, querían que se viran tamén máis vídeos divertidos, eso xa vos podo decir que check tamén, hai un montón de vídeos que se van a proxectar, de vez en cando os chicos o mellor necesitan un descansiño, como vamos a utilizar un formato televisivo, vamos a meter anuncios polo medio, anuncios da cadena de Amencer Televisión polo medio, vamos a contar con regidores de público que animen a xente cos seus aplausos. O festival mobilizará preto de 70 persoas do centro. Tamén participarán medio centenar de alumnos do Colexio Alfonso VII de Caldas, que colaborarán no espectáculo no marco da iniciativa Inclusión á Inversa. Van a colaborar con nós, participando no noso festival, e nunha desas actuacións tamén nenos do noso cole participarán. É unha maneira de que todos nos mezclemos, convivamos e traballemos xuntos, e é unha maneira tamén de, a través dun festival, pois darnos a coñecer e que todos podemos convivir na mesma sociedade, non? A cita celebrarás este sábado 11 a partir das 6 da tarde no auditorio. A entrada ten un custo de 3 euros que se destinarán a financiar o funcionamento do centro xestionado pola Asociación Amencer. Tamén haberá fila cero dispoñible.